Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. O rei de Broadway. Axúdame, Stevie! Iso está feito! Suponse que tiñas que collerme a min, Stevie! Como collerte a ti? Non me faga rir. Podía mancarme. Ademais, este perfume é o máis importante. Levounos a moitos sitios. Sabía que non era unha boa idea. Esta cousa cheira que alcatrea. Farelo depende de como a comercialices. Diremos que é unha explosión sensorial de fragrancias viscerais que remexen as tripas. Hai que convencer a xente de que lle gusta. Pois eu non che vexo moi contenta a xente. Esquece eses pobres paifocos. Necesitamos o apoio de tipos respetados e triunfadores, como a elite de Vila Almorzo. Así convenceremos a quen sexa. Acaba de ocorrérseme quen pode ser o voceiro. Necesitamos alguén como a... Xa está, un actor de Broadway. Xa estou vendo co noso perfume. Se pensas que lle vou pedir ao meu curmán Óscar que bote este zume de cloaca, equivocaste. Non estou falando de Óscar. Es un actor dramático famoso e admirado con talento de sobra. Necesitamos ter a nosa compañía de teatro. Osmar, buscan un actor para un drama. E non hai ninguén tan dramático como a ti. É un sinal. Non, Stevie. Eu non son actor. Son unha simple rebanda que esquecida no paquete e leva unha vida miserenta. Déixate de dramas, Farelo. Unha rebanda. Non, é Osmar, un actor de Broadway. O reclamo para o noso charol número 5. Para aí, Stevie. Non son nin actor nin reclamo. E non penso mover un só dedo para promover esta especie de zume de cloaca repugnante que trouxeches. Saíde do medio, descoñecidos. Teño que ensaiar a escena do bico. Sempre desexei actuar. Non hai nada como un actor que descobre a súa vocación. Xa o estou vendo. Ti, o actor, bicando a túa namorada e vendendo toneladas de frascos do noso caro perfume. Sí, por suposto. Onde asino? Para o carro, mociño. Precisas clases de interpretación dun auténtico mestre da arte dramática. E ese mestre de onde o pensas sacar? Quero ver dor, Osmar. Ti cando te fixaches mestre, Stevie? Fixen un curso por Trigonet que paguei coa túa tarxeta. O resultado foi magnífico. Tan magnífico que creei un método de interpretación propio. O método Stanislavski. Veña, déixate de lerias e pon cara de dor. Impresionante, case me convences. Continuamos. Teño un mal presentimento con isto. Trapalladas, a segunda lección do meu método é moi importante. Tens que aprender a enfrontarte ao animal que levas dentro. Este animal non está dentro de min, Stevie. Está ben fora. Non me sexas cricas, o medo enfuréceo. Enfróntate a él. Sei que era mellor ir a unha granxa escola. Stevie, non sei se vou aturar isto moito máis. Naturalmente que sí. Nesta lección aprenderás por fin a arte da improvisación. Non podo pagar esa conta. Eu tampouco. Improvisa, Osmar, improvisa. Sí, xa improviso. Stevie, non podo máis. Estou escangallado. Teño as mans murchas de lavar pratos e botei 5 minutos no bandullo dun oso, pero ao final saiu ben. E logo que pensabas, Farelo? Grazas ao meu enorme enxeño, este cobizado papel é teu. A cantos actores superei? A ningún, porque non se presentou ninguén. Agora que o penso, extrañame bastante. Porque repartín centos de cartéis polas rúas para facer publicidade.
Isto era o que me faltaba por ver. Feixes de papéis guindados dentro do meu edificio. Debe ser cousa dese oligarca, seguro. Merezo unha lección. Xa sei o que vou facer. Voullos deixar diante da porta cunha multa. Broadway. Resulta intrigante. Debo dicir que non tes pinta de actor... como te chamabas? Osmar, señor Benny. Osmar. Tes un corpo grumoso e desesperadamente fofo. Pero... E falando pareces un pato afónico. Non és un actor de verdade. Que non é un actor de verdade. Non hai outro como el. Pero non teño máis candidatos. Que pase a actriz para a escena do bico. Hola, señor director, cal era o meu texto? Non tes texto ningún, guapa. É a escena do bico. Este monte de masa é o teu noivo. En serio? Non sairía con esta rebanda aínda que vivise 1.000.000 de anos. Iso xo sei, muller. Pero é que na obra é o teu noivo. Vaya, que cabeza! Imos aló, a ver se rematamos xa. Esta é a escena. Moza atractiva bica unha codia esmiuzada. Luces! Bicádemos! Ola, xente. É aquí onde se fai a proba que multiplicará aínda máis a miña fama. Óscar! Curmán, pasei pola túa casa porque necesitaba un modelo para un papel de rebanda perdedora. Supónse que teño que investigar para crear un personaxe e atopei moitos cartéis diante da porta da túa casa. Que chego tarde para facer a proba. Que proba? Non necesitas facer probas, non veu ningún actor máis. O papel é teu. Cunha estrela como a ti, aínda virá máis xente ver a obra. E así ganarei máis bolocos. Perdón, vou botar este saco de grumos do escenario. Se me desculpades, teño que barrer o escenario antes de empezar cos ensaios. Prepárate para bicala. Luces! Un momento, nunca dou un bico sen maquillarme antes. Pobre de min, estou acabado. Non estás acabado. Como conseguimos unha cara famosa para o noso charol número 5? Pelexei cun oso, improvisei. Aínda hai outra lección no meu curso. Cando todo falla, sabotaxe. Óscar, Óscar, este teatro é meu. Óscar é meu. Serás vítima da miña maldición. Atreviches a profanar o meu teatro coa túa presenza. Non! De que maldición me falas? Refíreste ao mofo, estás falando do mofo. Non, non é un mofo. Voute converter nel. Non! Ainda é peor que o mofo. Marcho! Diga, como? Dio en serio? O papel é meu, non tardo nada. Imos coa escena do bico. Entran a moza guapa e a rebanda fea. Imos tardar moito, porque teño que ir de compras. Tranquila, nena, desta volta seguro que vai. Hola, Benny. Todo preparado para retransmitir en directo a obra por Facepan en YouTube. Terá a maior audiencia da historia de Broadway. Todo depende de vos. Non, depende de nós. Acabo de ter unha idea xenial. Por que non fas ti o papel principal? Estou seguro de que o público o agradecerá. Non é nada persoal, neno. Ele é o creador de Facepan e a ti faltache unha cocedura. A elección está clara. Unha retirada a tempo é unha vitoria. Tanto ten. Rematou todo. Choiva, trono, ventada, terremoto. ¡Renuncio! Son demasiado rico para aturar terremotos. Non é unha broma. O papel volve ser meu. Vostede xa me despediu 2 veces. Espere, deixe que o pense un momento. Vale, vou de contado. Que ninguén move os beizos. Son o superintendente do edificio de Osmón e... Son Osmar, señor Max. Como sexa. De mozo traballei de actor antes de quedar calvo e ter que memorizar os 500 artigos do regulamento urbanístico. Era guapo e tiña talento como a Pan Pit. Podo facer a proba?
Estás contratado. Se fuches capaz de memorizar ese regulamento tan pesado, seguro que podes facer de actor. Sinto moito farelo. Saco de area. Segundo o regulamento municipal, Agora mesmo vou, señor Benny. Pechadas portas, non quero máis interrupcións. Imos rematar a escena dos bicos con este panoco, custe o que custe. Non é nada persoal, pero o caso é que é o peor candidato posible para facer este papel. Parece mentira que teña que recorrer a ti. Luces! Evitádemos dunha vez. Señora Brioche! Pero, onde se meteu Josi? Tiven que despedila. Botou un perfume que encontrou aí atrás e cando saiu, esa moza atufaba como un autobús de sobacos. É o derradeiro intento, a ver se acabamos. Bica, dunha vez. Luces! Pero a onde vas, meu boliño bonito? Ven aquí, quero saborear eses beizos crocantes. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, é o pobre que dá só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar, barababum.